os grupos da oposición de dar argumentos, datos, pero que importan os datos e os argumentos? Que importa a verdade? O importante para o Partido Popular é repetir mil veces a mentira. É a súa estrategia para todo. Para a Operación Z, para o paro, para a migración juvenil, para a crise demográfica, para o IBI. Xa, unha vez máis, o señor Feijóo dixo que foran os que destaparan o caso dos cursos de formación da Operación Z. Cando hai no sumario, está evidenciado que quen destapou fora a denuncia de dúas traballadoras e que só cando a Xunta tuvo coñecemento das escoitas ilegais, actuou como guardafogos e non denunciou, puxo en coñecemento. Tanto dá, minten. Minten cando falan de que o IBI da Coruña é máis barato que o de Vigo. Non é certo, os datos están aí, pero tanto dá, minten. Son 41 diputados e aquí poden aprobar ata que a terra é plana. E teñen máis facilidade para expandir ese mensaxe. Repiten a mentira unha e outra vez. E entón, os que vimos aquí a dar argumentos e razóns, somos parvos. Somos unhos inxenuos. Vostedes non atenden argumentos, non atenden a razóns. Nada, só atenden a razón da forza, nada máis. Seríamos parvos se consideráramos que razonando con vostedes, dando argumentos, dando os datos que os vimos dando, conseguiríamos algo. É mentira, a súa estrategia da mentira repetida mil veces hasta convertirse en verdade. E hoxe o señor Santos personalmente non é dos que máis comete este pecado, hai que decirlo. De vez en cando ainda di algún dato, pero decía, claro, que o modelo de Sogama era un modelo europeo. Claro, un modelo europeo sobre o papel. Sería un modelo europeo se primeiro se reducira, se reutilizara, se reciclara, se compostara e a última fracción se incinera. Claro, pero hai unha pequena diferencia, que aquí ni se reduce, ni se reutiliza, ni se recicla, ni se composta. Unha pequena diferencia, claro. Así é máis barato que os sistemas que fan todo iso previamente. Pero era máis barato cando había vertedores incontrolados. Evidentemente, non pode comparar vostedes sistemas que cumplen que a normativa con sistemas como este que non cumplen. E o que se esconde detrás desto, nin máis nin menos, é que Sogama foi un negocio ideado para beneficio de gas natural Fenosa. E non é que os galegos non reutilizaron, non recicláramos por falta de conciencia, non. É que o modelo de negocio era que canto máis se queimaba, canto máis incineraba, máis negocio para gas natural Fenosa. Eso era así, evidentemente. Unión Fenosa tiña un contrato de suministro de electricidade, co cual compraba a enerxía eléctrica, poñía no mercado, sacaba beneficio de eso e despois suministraba enerxía eléctrica a propia Sogama para queimar, gastando máis enerxía da que esa planta suministra. Un negocio moi rentable, e o negocio non era repartir dividendos. O negocio, só teño dito aquí moitas veces, é o contrato que se lle asina en maio de 2012 de 17 millóns e medio de euros de suministro de enerxía eléctrica. O contrato de 1.700.000 euros para contrato de enerxía eléctrica de alta tensión. O contrato de 41,5 millóns de euros para suministro de gas para queimar ali. Ese é o negocio de gas natural. E ese negocio de gas natural, vostedes non están dispostos a tocarle ninguna coma. Ninguna coma, e esa é a clave de todo. Vostedes están dispostos a cambiar todo menos cruzar a línea vermella que reducir os beneficios a gas natural. Porque nos fixemos aquí propostas que significaban que ese cambio normativo, esas incertidumbres das que vostedes, por certo, non citou unha que está pendente e que consta tamén nas contas de Sogama, que é a sentencia pola reclasificación que aprobou o señor Feijóo da planta, que está pendente, que poden ser dúcias de millóns e que constan nas contas de Sogama, se podían tomar medidas, se podían tomar medidas cos préstamos participativos que vencen en 2017 e 2018 para facer ampliación de capital e non ter que afrontar os vencementos neste ano. Claro, pero iso significaba decir a Gas Natural que vostede ten que ampliar capital, porque non somos a Xunta de Galicia, con 51% podemos impoñelo. Pero vostedes non están dispostos a tomar esa decisión. Non, vostedes optan por traspasar eses costes a cidadanía, os concellos, sexa o que sexa, os concellos, nos e a cidadanía non estamos pedindo non pagar, nin pagar menos, estamos pedindo saber canto costa o servicio. E vostedes ni siquiera son capaces de darnos o informe do impacto da orden das renovables sobre Sogama. Fai un ano que o pedimos, e ainda non o deron, vostedes falan por aí, nin que as nosas xestións significaron 18 millóns de euros. Entón, por que non nos entregan ese informe?
¿Por qué non teñen? Vostedes non teñen que rendir contas de nada. Son 41. Ese é o concepto de democracia. Son 41 frente a 34. E se a Terra, vostedes traen aquí unha proposta de que a Terra é plana, porque decimos, porque somos 41. Pero a democracia non é vir aquí e decirnos canto costa exactamente que a nova orden das renovables o coste do servicio de Sogama. Eso para vostedes non é democracia. E nós vimos aquí a crispar o ambiente parlamentario. Evidentemente, o que nos crispa é esa actitud que teñen vostedes.